outro partido máis no que, bueno, sí que se repiten bastantes cousas dos anteriores. Neste caso con 3 puntos, creo que merecidos, e sobre todo que sí sei que moi traballados. Partido de dous equipos que creo que con balón ofensivamente estivemos ben os dous. Eles é un equipo que bueno, con unha serie de mobilidades que teñen aí interiorizadas e que, bueno, pues fan peligro, encontrarse cómodos con balón. Nós creo que tamén ofensivamente xeramos con moito sentido, construímos, perdón, e xeramos bastantes ocasións. Eu que me creo que estuvo a diferencia, eu para saltar e para elogiar do meu equipo, e a solidaridade defensiva, esas voltas, esas transición onde a veces ese alma que tanto nos dá e que tanto buscamos que sea un pouco un factor polo que se nos reconozca, volveu a lucir, así que super satisfeito, pena de non haber cerrado o partido antes, pero gañar con comodidade nesta categoría vai ser moi complicado e así o estamos a ver todos os domingos, así que felicitar o esforzo brutal dos xogadores e dedicarlle unha vez máis a afición, os que viñeron e sobre todo os que nos seguiron como novedad polo canal de YouTube. Estamos todo el equipo muy contentos porque queríamos sumar 3 puntos después de las buenas sensaciones que estábamos teniendo y la verdad que solo nos faltaba eso, ganar. Y ya vimos cómo nos cuesta. Este año cada partido va a ser una final y nada, tenemos que seguir así, que si seguimos en esta línea vamos a dar muchas alegrías a la afición. Un partido disputado, como sempre. Penso que na primeira parte fomos superiores, tendo ocasións para ainda ir un poquinho máis que 1-0. E bueno, ao final, cando non metes, sempre penalizas un pouco. E nun rebote tampouco é que nos fagan golazos, sempre en algún rebote, sempre en algún pequeno fallo, detalle, pero bueno, o equipo repuxose na segunda parte. Penso que fixe un pouco unha segunda parte moi madura, quizás menos vistosa en dominio, pero moi ben, moi sólidos, e ao final, pois, recompensa da victoria e a seguir.